O BNG de Ribeira recupera a iniciativa Parroquias con Voz para coñecer as necesidades e as demandas da veciñanza. Comezan as xuntanzas hoxe en Corrubedo e tamén se realizarán en Palmeira, Carreira e Aguiño. Regresan as reunións parroquiais impulsadas polo BNG de Ribeira. Os nacionalistas reactivan a súa iniciativa Parroquias con Voz, que arranca esta tarde en Corrubedo para retomar o contacto coa veciñanza e coñecer de primeira man as súas necesidades. Contar coa opinión dos veciños, non? Esta primeira rolda que imos facer comeza na parroquia de Corrubedo, a 3, despois a seguinte parroquia vai ser a de Palmeira, o día 9, a continuación faremos a seguinte xuntanza na parroquia de Carreira, o día 16, e remataremos este ano, a xuntanza deste ano, na parroquia de Aguiño, o día 17 de decembro. Despois xa retomaremos, comezado o ano, xuntanzas nas demais parroquias. O portavoz nacionalista ribeirense Luís Pérez Barral sinalou que este calendario fora preparado antes da moción de censura como parte dun modelo baseado na transparencia, na planificación e na participación activa dos veciños e veciñas. Xa fixemos esa rolda de contactos coas parroquias cando estivemos no goberno e tamén aí vamos facer neste outono-inverno e non queríamos perder a oportunidade, a pesar de que se fixe unha moción de censura que nos desaloxou do goberno de Ribeira, de poder contactar directamente cos veciños e veciñas das nosas parroquias para explicarlle cales eran os nosos proxectos de cara ao futuro para esa parroquia, pero tamén poder fiscalizar todo o traballo que se veu facendo nos últimos 2 anos e medio de goberno municipal. Apuntou que cando entraron a gobernar as prioridades políticas estaban destinadas a grandes obras e eles deronlle un cambio, poñendo no centro as necesidades da veciñanza. Hai que dicir que en tan só 2 anos e medio de goberno fomos capaces de investir 5,5 millóns de euros para as prioridades esenciais da nosa poboación: saneamentos, auga potable ou pavimentacións nas parroquias do noso rural que carecían deses servizos básicos e que, por tanto, nos estaban demandando unha mellora na súa atención. Pero que, ademais, cando nos fan unha moción de censura, non só deixamos 5,5 millóns de euros investidos nas parroquias, senón que, grazas ao noso traballo, tamén deixamos en riba da mesa proxectos planificados e orzamentados por un valor de 1,4 millóns de euros. Xa que defendeu que Ribeira precisa unha planificación seria e a longo prazo. Os representantes do BNG animaron os ribeirenses a participar de forma activa nestes encontros para compartir as súas inquedanzas e necesidades.